Melide sempre foi un referente no mundo cinegético, entonces por eso estamos hoxe aquí. Que se celebra hoy aquí? Pois a segunda ou terceira cea tanto de o Coto de Melide como de Coto de Santiso. E cantos cazadores poden estar hoxe aquí? Sobre 600 persoas estaremos hoxe aquí. Pero todos cazan, non? Estando. Bueno, hai de todo, pero hai xente que nos acompaña tamén que non son cazadores. Bueno, pois por terras de Melide, acompáñanos Antonio Méndez. Boas noites, Antonio. Moi boas noites e, como sempre, dar as gracias pola vosa compañía e por sempre estar nestes grandes eventos da caza en Galicia. Hoxe toca caza e gastronomía aquí en Melide. Sempre, Galicia e Melide concretamente é un paraíso gastronómico porque temos moitas cousas que a xente desde fai moitos anos xa viña buscando a Melide, non só a caza ou a actividade cinexética, senón como fai xa 60 anos de que viñan a Melide a buscar comida, pasalo ben, amigos e con fraternidade no monte. Falando de todo eso, hoxe todo eso non é no monte, é no pabellón de Melide, onde máis de 600 personas se dan cita, Toño. Sí, hai que dar as gracias a estas grandes directivas que fan un traballo altruista durante moito tempo, durante moitos meses, para que persoas como a min podamos disfrutar no noso pobo, na nosa Galicia, da actividade cinexética. Bueno, pois ahora vamos un pouco máis ao miúdo e hoxe estamos en Melide, pero temos que volver a Melide. E por que temos que volver a Melide, Tono? Melide hai que volver o día 18 e 25 de abril, porque é cando se fai a prueba estelar do norte de España, de Rastre e Xabaril, que somos, digamos, a proba máis grande que se fai no norte de España, con máis monteiros. Este ano creemos que vamos sobrepasar as 200 participantes nos 2 días. Cantas edicións van xa desta proba? Bueno, pois con esta vai ser a 18. Entonces, pues bueno, é un orgullo para o pobo a implicación que sempre ten a xente de Melide, os cotos que nos ceden desinteresadamente os seus terreos cinexéticos e a maravilla de xente de Melide e do pobo que sempre nos acolle cas súas maus abertas. Canto de traballo hai detrás dunha proba deste tipo, Toño? Bueno, hai moitos meses de traballo, levamos as semanas no monte preparando todo para que seña unha proba estelar, espectacular, unha proba familiar. Melide, de todas as probas, diferenciase que a proba máis familiar, onde todo o mundo trae os seus fillos, as súas mulleres, irmáus, e veñen, aparte de disfrutar das paraxes que temos en Melide, disfrutan da nosa gastronomía e das rutas que hai tamén no noso concello. Eu creo que xa casi o dixeches todo, xa nadie pode ter dudas, pero se alguén lle queda unha mínima duda para ver a Melide do día 18, cal é ese último empuxón, Toño? Melide hai que vivilo, Melide é único, Melide hai que disfrutalo, é a mellor proba de toda España. Entonces queremos que todo o mundo, como vos, que estáis invitados, invitamos a todos os galegos, a todos os españois, a que veñan a disfrutar da gran proba do norte de España en Rastre de Xabaril, Melide, Supercopa Galicia, terra de Melide. Pois aquí nos veremos o 18 de abril, Toño. Pois seguimos hoxe de gastronomía por terras de Melide e por terras da Conselleira. Nada mellor, non, Ángeles? Pois sí, a verdade é que é fantástico. Isto é estar na casa e, polo tanto, xogo en primeira división.
ademais tamén a oportunidade de que moitas persoas que igual ao longo do ano non teño a oportunidade de velas, pois aquí, habendo 500 personas, xa te podes imaginar, non? Que os vexo a todos. Falando de oportunidades, cada vez máis, ou unha vez máis, mellor dito, Ánxeles, a conselleira, ao lado da caza dos cazadores. Como non pode ser de outro xeito, a ver, os cazadores son peza fundamental no noso territorio en todos os eidos. Cuidan o territorio, loitan pola biodiversidade, se alguén cree que non fan estudios científicos, equivócanse porque cada vez máis fanse máis estudios científicos. É un xeito tamén de disfrutar e, como non, de diversificar a economía. En certas aldeas que se están quedando despoboadas, chega o momento da caza e é como un revulsivo, non? Polo tanto, os cazadores son necesarios e eu son a conselleira que vela polos cazadores porque cando hai algún problema recurrimos a eles, como é o caso agora da peste porcina, non? Tanta preocupación que existe, a verdade é que eu teño que decir que estades sendo moi xenerosos porque deixades a un lado o que a actividade cinexética en sí para loitar e frear pois aquelo que pode ser tremendo, non? Se chegar a nosa xeografía. Falando un pouco de peste porcina, debe celebrarse o Comité Galego de Caza esta semana e a verdade é que, que quedaron encima da mesa novas incorporacións e, sobre todo, novas ferramentas, se fixese falta usalas, non, Ánxel? Pois sí, eu teño que dar as gracias, non, a todos os que estivestes no Comité de Caza. Non sempre é doado poñer a todo o mundo de acordo, pero en este caso priorizastes Galicia por enriba de todo. Eso quere dicir que se nun momento dado vemos que pois pode haber perigro real de que a peste chegue a Galicia, sei que estades dispostos a utilizar todo o que se poida utilizar e que está enriba da mesa, distintas modalidades de caza, que a veces, non sempre hai toda a seguridade, é dicir, a veces o propio cazador ten que antepoñer certas cousas en vez de a él mesmo. E aí está, aí quedaron as ferramentas e o meu agradecemento e, sobre todo, o agradecemento do sector porcino, o agradecemento da Consellería de Medio Rural e todo o goberno galego. Falando de ferramentas, fai casi un ano, máis ou menos, de arriba e de abaixo, falamos, como non pode ser de outra maneira, do lobo. Aí parece ser que as ferramentas non acaban de arrancar, Ánxeles. Seguimos co mesmo problema ou incrementado todavía? Pois é moi triste o que está pasando, non? E, ademais, tal e como se está comportando o goberno central, dá a impresión de que o que quere facer é unha guerra co lobo enfrente. Nós non queremos ninguna guerra co lobo enfrente. Nós somos sensatos, e a sensatez dinos que hai que facer xestión e que o lobo o temos que conservar e conservámolo. Aquel que poida dicir burradas o respecto, como se din, e moitas veces nas redes sociales, eu creo que é bo que pechen a boca. Primeiro porque somos a segunda comunidade que máis lobos temos, seguimos incrementando o seu número, pero tamén se están incrementando e moito os ataques, e iso vai provocar que haxa ganaderías que incluso se estén pensando ou repensando pechar, porque xa non se trata só de que nos podamos aportarlles parte pois dos danos, sino é que no momento no que estamos non son capaces nin siquiera de mercar noutros sitios, e aí está o caso da dermatose. Polo tanto, nos seguiremos loitando, eu así o trasladei a Europa, o que si lle pido unha vez máis ao goberno central é que deixe de tomarnos o pelo, porque o orzamento que dixo que había para o ano 2025 para axudar os gandeiros, ao final eses 20 millóns de euros decidiu metelos en promoción do coche eléctrico, sin poñerse en contacto con nós, sin poñerse en contacto co sector, e isto xa é o colmo.
E xunto con eso, bueno, pues sabedes que hai un problema co Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, que é o único que está facendo unha interpretación extrema en relación pois aos controis do lobo. Pois nada, como sempre, agradecerche a tua presencia e solamente un matiz. Con este presente, como ves o futuro, Ángeles? O futuro, sin dúbida, é alentador, temos que contar con todos e, sobre todo, bueno, pois visto que dúas sociedades de caza son capaces de reunir 500 persoas, que hai cativos, que hai mulleres, que hai moi bo ambiente, ao final, bueno, isto é Galicia e en Galicia... Calidade, Galicia calidade. Galicia calidade e Galicia excelente. Na cena dos tejores de Santiso e de Melide, e que é mellor para fazer a primeira valoración deste acto co presidente de Santiso. Boas noites, Brais. Boas noites. Un ano máis enchestes o pabellón. Sí, a verdad, un pouquiño menos que o ano pasado, pero a verdad un éxito, coincidindo, bueno, coa feira cabalar de Arzúa, máis coa feira de Boimor. Pero bueno, xuntamos 500 personas, 500 e pico, a verdad, moi contento. E como sempre, disfrutar do que máis, ao final, do bonito da caza, que é rememorar as historias e pasalo ben. A temporada, digamos, cinexética acabou fai uns días, pero isto forma parte da caza tamén, non, Brais? Sí, de feito é a parte máis bonita, bueno, para min é a parte máis bonita, ao final o compañerismo, facer grupo, unir generacións, que ao final é máis importante, é un dos únicos deportes que creo que fai, e a verdad, pois moi contento. A verdade é que dá gusto ver familias enteiras aquí, pois en Santiso, algunhas delas, nin siquiera vinculadas directamente ca actividade cinexética. No, pero ao final o crear así bo ambiente, pois a xente anímase, ben disfrutar e pasalo ben. Creo que o estamos conseguindo e moi ben. Que tal de temporada por Santiso, esta que ven de finalizar, Brais? Bueno, a temporada menor dura, como en todos os sitios por aquí, a temporada maior, bueno, na nosa línea, tampouco é que aquí houvese un aumento de caza maior fora do normal. Bueno, pues toca ir preparando, casi a 26, 27. Estamos aí ás portas. Bueno, acabamos de acabar, haberá que descansar un pouco, que xa casi está moi duro co traballo. Pois, moitísimas gracias, un auténtico placer, e moitísimas gracias por invitarnos un ano máis, Brais. Igualmente, pasalo ben e disfrutar todos, e moitas gracias a todos os asistentes. De caza, ainda que non parezca, noite de gastronomía, e que é mellor que o presidente do Tejor de Melide, Ramón Torreiro, para contarnos como se chega a traer 600 persoas a un pabellón. Ramón. Bueno, pois con bastante esforzo. A xente, da que ten moita gana de festa, sempre hai que presionar un pouco para que vai colaborando e tal, pero ben, sempre responde moi ben. Aquí, este ano, igual que o ano pasado, moita xente, a xente ben contenta, do que se trata, de pasar unha noite alegre todos, e compartir as vivencias que temos entre uns e os outros, todo moi ben. Falábamos antes con Brais, co presidente de Santiso, que dá gusto ver aquí familias enteiras, incluso algunhas delas non vinculadas directamente ca actividade cinexética, pero que, digamos, sí vinculadas ca caza, porque a caza é unha ferramenta de xestión no medio, e Melide non pode ser outra cousa. Sí, hai moito, ben se sabe que cando hai un cazador na casa, e se hai dous ainda máis, sempre se vive máis. E todo o mundo na casa, como quen di, entende a cultura esa que hai, cazadores. Sí, ese é un poquinho que se está perdendo, esa cultura de pais a fillos, de abuelos, ese relevo generacional que, lógicamente, viña como eso, como que era unha cultura cinegética, non? Sí, bastante, pero bueno, eu penso que houve un vacío aí de uns anos, pero eu creo que ahora que está repuntando un pouquiño. Creo que está repuntando un pouquiño. Que tal a temporada de caza por Melide, Ramón? Moi ben, a verdade. A ver, sempre pode ser todo é millorable. Pero bueno, traballamos bastante, bueno, algo de fruto houve. Traballando moito,
vai haber un pouco. Falando dese traballo, digamos, así por arriba, 4 pinceladas de cal é o traballo dunha sociedade de caza durante os meses de veda, fundamentalmente. Bueno, pois o primeiro que hai é preparar o monte cos animales, porque se hai moita leña, hai moito todo, facer os seus desbroces, facer as súas queimas, cando nos deixan, que non é sempre, entende? E pois as súas siembras, porque algo teñen que comer. Isto non é botalos pa ali e ver que pasa. Facerlles os seus biotopos, prepararlles o hábitat, basicamente. Está claro que prácticamente as sociedades de caza son as entidades que máis invirten en cuidar a natureza e que repercuten todo. Sí, con moita diferencia, Se non fora por nós, eu creo que estaría todo bastante peor do que está, bastante peor. E ainda faise menos cousas, pois claro, tantos permisos para unha cousa, para outra, é normal, eu entendo, pero dá moito traballo e sempre se fai menos do que se pode. Bueno, pois animarte que non fai falta moito ánimo para que sigas con esta ilusión e como moito o ano que ven volvemos a ver e un auténtico placer por habernos invitado. É o último que hai que perder. Moitísimas gracias, Ramón. Venga, gracias. Cazadores, entre pulpo, e que mellor que o presidente do Tejor Campelo Gandariños. Boas noites, Luís. Boas noites. Como estás pasando a noite, Luís? A verdade que moi ben. Compañía de compañeiros de todos os lados que conocía, e conozo de outros tecores, é presidente de outros tecores tamén. E bueno, pois aquí vivindo unha noite máis, unha xornada. Isto, ainda que non é caza, si é actividade cinexética. Unha vez máis, unha reunión entre familias, entre amigos, entre compañeiros, é un valor máis engadido a actividade cinexética, non, Luís? Sí, penso que ainda se debería facer máis. O sea, debíamos compartir máis estes eventos, porque a caza non é só ir matar. A caza move máis outras cousas, creas amistades con outra xente. Bueno, estes eventos están moi ben. Eu creo que se debía fomentar un pouco máis. Sempre se sacan cousas positivas deste tipo de xuntanzas? Sí, sempre que hai unha xuntanza por calquera cousa da caza ou de outra cousa, sempre é bo xuntarse, falar e compartir opinións, esas cousas é bo. Falando de compartir, de que sea bo, como foi a temporada polo Tejor Campelo Gandariños, Luís? Bueno, non foi mal, pero podía ser mellor. No tema do conexo, pois un pouco, veusenos un pouco abaixo nos últimos 2 anos, no resto máis ou menos mantémonos. A lebre aumentou un pouco, as perdices vanse aguantando e o jabalí máis ou menos tamén se vai aguantando. Non a niveles que din que aumentan tanto, incluso a nós nos baixou un pouco nas últimas 2 temporadas tamén o jabalí. Pero bueno, ben. Moitísimos sitios o jabalí, pois é verdad que está generando xa un problema social. Moi probablemente o que se ven apreciando é porque se desplaza a zonas non cinexéticas, sobre todo. Sí, esa é unha delas, e outra que non sei polo que hai épocas no tempo da caza que non atopas, o sea, non hai rastros do jabalí e de repente, pois como nos pasou ora a nós, nos últimos 2 días da caza empezaron a aparecer e de feito ora vese moito máis rastros que cando foi no tempo incluso desde noviembre hasta febreiro. Pois moitísimas gracias, un auténtico placer compartir velada e sobre todo entre cazadores, que sempre é un ambiente cando menos sano, Luís. Eso é verdad, por gracias a vos por invitarme e verémonos noutras ocasións. Moitísimas gracias, Luís, un auténtico placer. Compañeros, Adrián Barreiro, presidente da Sociedade de Caza e Xuntanza de Topes. Boas noites, Adrián. Buenas noites. En primeiro lugar, que tal de cena? Moi ben. A verdade que estas cousas son as que dan gusto da caza. Mira, Melide, case é sinónimo de comer ben. Comer ben é festa a Topes. Bueno, que tal polo Tejor este ano, Adrián? Bueno, unha parte delas deu-nos moitas hectáreas esta temporada. Bueno, non foi a mellor temporada, non? O tema de arder e a caza menor xa sabemos que non vai, e a maior tampouco temos moita, pero bueno, a ver ahora co ardido sempre vai mellor. Digamos que este é un problema importante cos incendios deste verán, pero si hai que destacar un pouco tamén a axuda esa que está recibindo por parte da administración. Sí, eso é verdad. Hai que darlle gracias, bueno, ás conselleiras, tanto a Ángeles como a de Medio Rural, sí, as axudas tanto en cortafuegos, como fixaron uns cortafuegos, 11 km de cortafuegos, e máis unhas axudas aí para sementar trigo e uns biotopos, e bueno, hai que darles as gracias, eso é verdade. A xestión, digamos, con axuda é máis levadeira, non? Sí, como se che bota unha mão ao mesmo tempo un coto que non é moi grandísimo,
claro, a gestión moito mellor. Isto que temos aquí a nosas espaldas tamén, digamos, é unha ilusión, é un orgullo ver así a 600 cazadores da comarca xuntos, non? Sí, a verdade é que sí, ves, sempre hai contos, xa sabes ti, conto un conto, outro, e xuntarse todos é un orgullo, e dá gusto estas cousas. Bueno, nos queda máis, temos que seguir loitando, a veces con problemas como o lume, outras veces con enfermedades como as dos coellos, Sí. pero bueno, si algo nos caracteriza os cazadores é a ilusión. Esa é a verdade, é o que nos queda, pelear algo polo tema, é o que che digo, eu teño esa agora ao ardernos, se no queimado din que a caza menor que funciona mellor, a ver, estas próximas tempadas, a ver se vai mellor a cousa. Pois moitísimas gracias, Adrián, un auténtico placer, vernos no monte e de festa tamén. De festa tamén, esa é a verdade. Boas noites, Carlos. Hola Manolo, que tal? Pois nada, aquí un ano máis, aquí disfrutando do compañerismo e da xornada de caza, como sempre. Pola cena non te pregunto, que tal está? Encantado, para min de 10, sempre esta xente colaborando de 100 aquí, moi ben. É un placer mirar para o pabellón hoxe. Exactamente. Non hai partido, pero hai unha partida importante de veciños. Nós disfrutamos do noso deporte como outros do seu deporte, pero a verdade é que moi ben. Falando de disfrutar, como vai ese Copa de España de terras de Melide, Carlos? Pois nada, xa temos todo a bon camiño e a verdade é que contamos con participación como sempre e bueno, esperando a ver como se dá. E a ver se temos a suerte de que veña bon tempo, claro. Eso tamén era o que te iba a preguntar. Llevaste los huevos a Santa Clara? Sí, a verdade é que estamos no proceso, pero bueno, habrá que fazer algo de todo. Canto traballo hai detrás dunha prova dese calado, Carlos? Moitísimo traballo e a verdade que nós temos a gran sorte de que temos un gran equipo axudándonos e, bueno, moi agradecidos, como sempre, por poder contar con esa xente. Melide vai ser un ano máis un referente do rastro. Eso é o que nós esperamos e a verdade que intentamos fazer o mellor posible cada ano superado. Bueno, pues o único que te podemos é amenazarte con que o 18 estaremos aquí. Por moitas gracias por contar con a vosa presencia como sempre. Muchísimas gracias. Hoxe estamos de festa cinegética e gastronómica aquí en Melide, e que mellor para acompañarnos o señor alcalde, señor Pérez, boas noites. Boas noites. A verdad que é un placer topar así un pabellón cheo de veciños e veciñas de Melide, non? Sí, bueno, estamos xente de Melide e tamén de Santiso e de Toques, non? Entonces, bueno, claro, xa sabemos que en Galicia as festas gastronómicas son fundamentales para a nosa maneira de entender a vida. Pero, bueno, tamén este tipo de festas fai que moita xente pois que non se ven por temporadas largas, por circunstancias, entre outras razóns climatolóxicas. Bueno, pois este é un momento de encontro e pois, todos temos a posibilidade de contar as nosas anécdotas e máis cazadores, non? Que sempre teñen anécdotas de todo o tipo. Falando de punto de encontro, Melide por algo se caracteriza por ser punto de encontro, señor alcalde. Sí, Melide ten o camiño francés e ten tamén o camiño primitivo. É dicir, o camiño primitivo en Melide conflúe para chegar aos dous camiños depois a Santiago. É dicir, que é un cruce de camiños tamén. E aquí sempre estivemos afeitos pois, a que nos visitase moitísima xente por circunstancias diversas. Por exemplo, pois na década dos 60 ou 70 que se emigrou bastante pois, por circunstancias económicas. Bueno, pois agora a segunda ou terceira xeración siguen sin olvidalo e siguen nos visitando. De feito, no mes de agosto, cando temos as festas do San Roque, duplicamos a población sin ningún tipo de problema. Se tuvese que destacar algo do seu povo, que sería, señor alcalde? Vamos a ver, Melide, primeiro, a súa historia. É dicir, aquí celebrouse o 500, fai 500 anos, os nobles galegos reuníronse en Melide para pedirlle ao rei moitas máis competencias, por dicirlo de alguma maneira. Despois, o propio camiño francés, podemos estar falando
da ponte do Leboreiro, podemos estar falando da ponte do río Furelos, podemos estar falando da iglesia de San Antón, podemos estar falando da iglesia de Santa María. É dicir, que desde un punto de vista tanto cultural como desde un punto de vista histórico, pois temos moito que enseñar. Por outra parte, pois gastronómicamente, aí sí que temos que vir, bueno, somos famosos polo pulpo, pero tamén somos famosos pola carne, inda que o pulpo nun sitio do interior é peculiar, pero bueno, é tradicional. E despois, bueno, pois Melide, como lle chamamos nós, que é o cerne de Galicia, estamos moi ben ubicados. Eu quero decir, sempre o digo, que nós somos o corazón de Galicia. Pois con ese corazón e sobre todo con moito de sentidiño temos que seguir pola vosa parte coidando Melide, pola nosa parte visitando Melide, non, señor alcalde? Sí, eu son partidario sempre, independentemente de que eu son alcalde de Melide, o que temos que cuidar é a Galicia no seu conxunto. Moitas veces, porque estamos acostumbrados, non somos conscientes do que temos. E é importante de que enseñamos, que a cuidemos, e que a disfrutemos, e que os nosos fillos tamén o poidan facer. Moitísimas gracias. Thank you.